exemplo de un barrio en Santiago. A zona dos Concheiros e San Pedro chamaban dos Estados Unidos porque había moita unión entre uns e outros, todos se coñecían. Nos anos 60 aínda se conservaba unha barbería cerca da iglesia de San Pedro que esta palabra que exhibían como reclamo unhas vacias como que de Don Quijote levaba como casco. A iglesia que pertenecía á Edade Media, un monasterio preto do camiño de San Pedro, as aforas, afora conserva unha fachada neoclásica moi sinxela.